Coincidindo coa celebración do Día Mundial do Medio Ambiente, o Parque Tecnolóxico de Galicia vende publicar unha guía de boas prácticas ambientais dirixida ás súas empresas. Esta iniciativa enmárcase dentro da preocupación do parque por mellorar a sostenibilidade e reducir a pegada de carbono, para o que creou a marca Tecnópole en Verde, xunto á súa recente adhesión ao Pacto Mundial da ONU. O parque aposta porque as empresas calculen a súa pegada de carbono, recorran a mobilidade sostible e o teletraballo. Póñense de relevo datos como que coa enerxía forrada grazas á reciclaxe de 10 botellas de vidro pódese cargar un móvil durante 300 días. A guía destaca a importancia de medidas como controlar o lixo dixital, apostar por fontes de enerxía renovables, establecer medidas de aforro enerxético e medidas de reciclaxe do vidro, plástico e papel. Tecnópole foi a localización elexida pola Xunta de Galicia para implementar a primeira comunidade enerxética empresarial galega. As empresas instaladas no parque xeran xa a súa propia enerxía renovable, co consecuente aforro o tempo que se beneficiarán das vantaxes económicas e sociais que implican este tipo de actuacións.